Este grupo de mozos e mozas ten claro que o futuro pasa por volver ás nosas orixes. Eles compoñen o equipo que estes días está formando Semeaño en agricultura ecolóxica biointensiva, un modelo que aposta pola sostibilidade e o aproveitamento da terra. É unha forma de agricultura que busca un pouco a autosuficiencia a pequena escala. Entonces, durante o curso explicámoslle como preparar ben o terreo, como producir o seu propio compost, como producir os seus propios plantóns, de feito temos semilleiros por aí que fixeron eles, como facer asocios e rotacións de cultivos. O alumnado forma parte do Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Durante estes días formanse nun tema que non lle resulta alleo e o que sempre fixeron nas súas casas as xeracións anteriores. Na miña casa, desde ben pequeno, pois veía que cultivaban e comíamos moita fruta da casa, pero eu veía que traballábase moito. Ao final, con este método, polo que vin, a maior parte do traballo que fai a xente pois é como perder tempo. Ao final, hai que optimizar todo. Somos fillos de cultivadores e a min o que me gusta nesta fase que fan aquí o profesor é unha maneira de salvar as terras, que estamos con moitos produtos, botándolle moita química ao que é o terreno. A través deste curso, o alumnado aprende a levar a cabo un coidado integral da horta, completando o ciclo productivo dun xeito respectuoso, unha nova visión do agro que abre tamén moitas portas laborais. As saídas que nos identificamos é sobre todo de cara a asesorar e axudar a montar hortas deste tipo de pequena escala para restauración, hoteles, persoas, axudarlle a persoas a que entendan como producir os seus propios alimentos. En principio está pensado sobre todo pequena escala e autoconsumo. E atopen ou non traballo disto, o alumnado explícanos que xa de entrada é unha formación que poden aplicar á súa propia vida. Faría eu, para min, para ter o que é e saber o que comes. A parte, económicamente, eso como se está poñendo, vamos ter que chegar ao tempo de antes e ter que cultivar. E podes ayudar ao veciño se necesita, podes ayudar a algún amigo, venche alguén a comer a casa e... non sei, é como unha relación que hoxe en día non hai. En total son 6 os alumnos que participan nesta acción formativa que ten unha duración de 30 horas. A iniciativa que están tomando aquí é cultivar ou recuperar cultivos tradicionales e sin emplear produtos químicos. Cal é a finalidade? A finalidade é utilizar a pequena escala, sobre todo para autoconsumo ou ben para a hostelería ou para hoteles. É unha tendencia que hoxe en día é a alimentación sana desarrollada con cultivos sostibles, sin químicas. Ademais deste curso que se está a celebrar en Meaño, nestes momentos a Mancomunidade tamén está impartindo outro de contabilidade financeira. No mes de xuño será a quenda do de elaboración de viños, digitalización documental e fotografía e prevención de riscos laborais.